Cheiro no vento e no mar, home de luz. Señor de vai quen dixo bo, quen dixo adeus. Escuruzado debuxou o seu andar. Horizonte, porto e dar, ruta a seguir. Amigo do vento e do mar, home de luz. Cando chegamos a Mondariz, os viaxeiros da luz levamos 20 xornadas andando da cabalo polas terras de Galicia. Vimos dende o Bierzo e o Cebreiro, camiñando polo Courel, a ribeira do río Sil e as terras de Montes. Non deixamos de sorprendernos cada día pola paisaxe humana e xeográfica de Galicia. Viaxamos a descuberta, seguindo a memoria dos viaxeiros antigos que andaban naquelas carrilanas ou dilixencias de outras épocas. Andar devagar é a maneira de achegarse a xente e adentrarse nos segredos dunha terra. Por iso, nós somos estes viaxeiros da luz, hoxe ás portas do balneario de Mondariz, bo lugar para descansar os nosos corpos fatigados de cabalgar polos montes de Sabucedo buscando cabalos salvaxes e de cantar coas pandeireteiras na grande festa que nos fixeron en Caroi. Chegamos ás ruínas do Gran Hotel de Mondariz porque este é un deses lugares máxicos da xeografía galega onde sae a forza da natureza en forma de manantiais de augas. Os viaxeiros deixámonos levar polo camiño. Non quero dicir que os cabalos saiban o camiño e vayan eles pola súa conta. Non, é o camiño o que sabe de nós e nos vai chamando e nos vai levando polas encrucilladas máxicas. A de Mondariz Balneario é unha desas encrucilladas curiosas, pois paréceme que estamos no concello máis pequeno de Galicia. Ao seu lado está o concello de Mondariz, pero os de Mondariz se levan mal cos de Mondariz Balneario e os de Mondariz Balneario non se levan ben cos de Mondariz. O certo é que Mondariz Balneario ten fama dentro e fora de Galicia. No seu tempo foi centro de reunión de médicos, políticos e aristócratas que chegaban de Madrid ata a estación do Porriño ou nos Aigas da época. Aquí viñeron Salmerón ou Primo de Rivera, escritores como Arniches, Cabanillas, Azorín ou Curros Enríquez. Este balneario chegou a ter tanta importancia que Castelar o chamou a Compostela do Enfermo, e para o Nobel chegarai foi o Palacio Mundial das Augas. Mesmo dona Emilia Pardo Bazán dicía que estas eran as augas de Vichy e o Versalles de Galicia. Eu non sei se chegou a ser como a Versalles, pero o Gran Hotel tiña teatro, cine, biblioteca, perruquería, correos, telégrafo, capela, sardíns. Todo foi vida e esplendor ata o gran incendio ocorrido no ano 1973.
En Mondariz Balneario, as xentes aínda non queren falar moito do incendio. Foi unha desgracia que deixou a moitas familias sen traballo que trouxo a ruína. Séguese a falar de que tal vez fora provocado. Mentres paseamos pola fonte de Gándara, penso que me gustaría quedar aquí unha tempada investigando o incendio e logo escribir unha novela negra. O mellor aparecían as cousas das que a xente non quere falar. Estas augas xa foron coñecidas polos romanos que facían a vía de Braga a Astorga. Atribúese o seu descubrimento no século pasado ao sacerdote Domingo Blanco e ao cirurxián Enrique Peinador. As dúas fontes minerais de Mondariz, a de Gándara e a de Troncoso, teñen as augas máis alcalinas de España, recomendadas pros males de estómago, fígado, diabete, desnutrición, artritismo, vías respiratorias, pel e obesidade. Son augas ferrusinosas, bicarbonatadas e sódicas que hoxe en día serven de base a unha moderna industria de augas minerais. Mais, aínda que se poden tomar en calquera sitio, os viaxeiros da luz coidamos que compre vir a tomar as augas ao pé da fonte e disfrutar do descanso e da hospitalidade de Mondariz. Nos, de obesidade e diabete, non temos problemas, pero andamos algo desnutridos de tanto viaxar da cabalo e tomar as augas de Mondariz reconcílianos co noso corpo e ábrenos todos os apetitos. Xa que estamos a falar destas cousas, en Mondariz os viaxeiros da luz facemos inventario dos nosos achaques. O Pepe Fortes quéixase dunha dorciña no xeonllo dereito e a pon a remollo, mentres Anso aproveita para curar un catarro que colleu ca molladura de Sabucedo. Eu apúntome a unha ducha de chorro, pois aínda me resinto das costelas, de cando ferrei aquel cabalo en Cacabelos e da picadura dunha vespa na lingua, tomando un bocadillo en Mosteirón. A ducha é unha satisfacción. Produce unha sensación de placer inmenso. Sentes como o chorro de auga bate nos teus músculos e os deixas caer relaxadamente, como se tiveses un cansanzo infinito, e logo, cando rematas de estar envolto naquel salseiro bicarbonatado, sentes como o corazón desmandado quere bombear con forza pro resto da túa vida.
Co conto deixámonos querer pola caricia das augas. O baño recoméndase para todo o mundo, igual nenos cabellos, homes ou mulleres. En fin, que viñamos todos feitos un pano de bágoas a coller forzas en Mondariz e deixámonos querer pola maxia da auga, sobre todo Xosé Carlos, que non ten nada, pero tiña ganas dunhas boas masaxes. Reconfortados polo descanso e as augas de Mondariz, tomamos o camiño cara ao castelo de Vilasobroso, dono e señor das terras do condado, onde é sona que non hai mal viño. Deste castelo, fundado no século IX, cóntanse moitas historias de cando estivo aquí pechada Dona Urraca, que fuxiu por un subterráneo que chegaba ata o río Tea e logrou chegar a Compostela para solicitar a axuda do arcebispo Selmírez. Aquí viviu tamén a raíña Santa Isabel de Portugal cando veu casar con Don Dinís, o trovador. O castelo foi propiedade das familias Sarmiento e Valladares e a pesar dos séculos, dos asedios que tivo e ata das reconstruccións, consérvase ben cunha arquitectura medieval sinxela e altiva. Dende o castelo divísanse nada menos que a 50 povos e vilas de Galicia e Portugal, e todo o val do condado cara a onde se dirixen os nosos pasos. En Ponteareas temos a dúbida de encamiñarnos primeiro ata a Virse da Franqueira, pero o remate imponse a idea de chegar a facer noite en Salvaterra de Miño e ver se mañá poderemos cruzar cos cabalos no transbordador do río e dármonos un paseo por Portugal. No camiño de Ponteareas a Salvaterra, empeñámonos en buscar a famosa porta da Inquisición de Meder, pero nunha taberna, uns veciños encamiñannos por onde non é e perdémonos. Entre a estrada que vai ás Neves e a de Salvaterra, andamos despistados como tolos, dando voltas por Vilacova e Leirado, sen merenda e cheos de fame, ata que chegamos a Corzán e alí atopamos a nosa salvación. Buenas tardes. É que parece un purín. Menudas sardillas ten aí. Por acaso está boa? Que maravilla. E logo tomamos unha pouca te invitaran. Pois un compromiso, pase que aprobamos. Así que de ben, non? Mira, pasa. Oye, un cuchillo para allí, estás cortando, non se está facendo Non hai pavo. cuchillo. Como Aquí ten un cuchillo. Pero non Porque va, se moi bravo. pequeniño, ese cuchillo Non moi va, pequeniño. non va. Se moi pequeno. Pero ele non ten ningún común. Pero sube arriba. Non mira Si hai vídeo na casa, non sabes? Estamos preocupadísimos de tal. Eu son un bromista. E ajustame a broma porque eu vou morrer Quen pronto. que xa chamou? Ela. Teño meus anos. Estou partindo Vamos, xa. vamos, vamos, pronto, antes do que Vos queremos. son os meus fillos. Eu teño meus 60 anos. Caminamos la del día por la Claro. A ver, tentamos. Entonces, pois, esta é unha cousa que reconocen que pasan por aquí e respetámolos e están tomando un chiquitiño, o que hai, e o que non hai. Este é meu cuñado. Somos da familia todos aquí. E ti o charlatán, o vende barato nas feiras. Bueno, me deixame falar, coño, mentres vivo, coño. Niño de Dios, así, mira.
No, ti estás de Se me sempre dices, con cala, tú... Eu calo. No, no. Calo, calo. Por que che pode dicir que calo? Parece esta calarrán. E ti bebes tamén por unha taza calquera, o que sea tamén, o natural. É que sí, aquí na aldea. No, sí, miña compañero. cousa, miña iso non fai falta que Coño. sei cousa. É que sí. Nunca se máis. Se non me axuda a comer grande. Os sábados e os domingos e cando podo beber viño, que vou facer? Sabe o que vou dicir? Está un poquinho salado, verdad? O malo deste xamón, sabes cal é o malo Está un disto? poquinho salado, Se este xamón estuvera, está salado porque está, sabes? Está un poquinho salado. Por que está salado? No, é porque eu corto Por que está salado? Porque non está cortado coa masa. Pois... Oi, se fora non botella de guardián, que para esta xente. No. O viño ese estaba che moi bo. Non sei. Eu sei que está bo. Este máis un. Eso, para decir hasta logo, toda a avisada. No, eso non vos preocupedes, que esto vamos... A paradiña que fixemos coa familia de Corzán, coa merenda de xamón e viño de Xosé e as sandías recén collidas na horta, danos forzas e anímanos a seguir a viaxe ata Salvaterra, onde acordamos ir pedir traballo na vendima da filla boa. Imos a vendima porque non queremos deixar de probar as uvas albariñas que no condado de Tea compiten en fama e calidade coas das Rías Baixas. O enólogo ourensán Xosé Posada considera esta zona como unha das que producen os mellores viños de Galicia, cunha produción abundante e cada día máis coidada. En todo o condado preséntanse as variedades tintas de Caíño, Brancellao, Picaelpello, Pedra, Collón de Galo, Espadeiro, Tarrantés, Rei Gloria, Mencía, Garnacha, Alicante e outras, e as variedades brancas de Treixadura e Albariño, que son as máis importantes. Antes, na vendima, usábanse coitelos, navallas e podóns, pero son máis prácticas as tesouras de podar. Pro transporte das uvas, había cestos de bimbio e os culeiros que facían os cesteiros de Mondariz, pero se empréganse cestas de plástico e tractores. Os viaxeiros da luz traballamos na vendima sen xornal, só polo prazer de comer moitas uvas e por falar coas xentes de Salvaterra que nos acollen con risas. A vendima é moi traballosa, pero sempre ten certo aire de festa, especialmente nun día como hoxe, que ademais de ser domingo e lucir o sol, están a piques de rematar o traballo. As cousas na vendima cambiaron moito, supoño que para ben. Alo menos xa non se pisan as uvas cos pés descalzos. Todo vai dunha máquina a outra, limpo, sen presencia de barros e porquerías. Coa hixiene das desparilladoras, das prensas eléctricas e das cubas de aluminio, a calidade do viño mellora e, de feito, o viño desta finca gañou varios premios. En fin, a nós por probar o viño da filla boa e a merenda a que nos convidan, antóllasenos aquela copla de Álvarez Blázquez. Fomos o viño albariño, flor da terra vendimada, coma quen vai de camiño e quedamos de pousada. Tras a vendima, Fortes e Xosé Carlos van de pesca polo Miño en busca dunhas lampreas e Anso e máis eu intentamos coller o transbordador de Salvaterra e pasar a Monsao.
O transbordador é o cordón umbilical que xunta as dúas ribeiras do Miño. Se non fose polos políticos, aquí non debería haber alfándegas nin uniformes. O pai Miño, endesamais, separou as dúas ribeiras. Dun e doutro lado, máis alá da raia, o Miño terá de voltar a ser o camiño de unión de dúas terras irmáns. Mire que queremos baixar cos cabalos. Non podes pasar. A peste é cuida. Non podes pasar. Non podes pasar. É un momentiño solo. Nada, tens que voltar para trás. Pero, por favor, non. Nada, volta para trás. Bueno, logo voltamos para trás. Inda que levamos os nosos documentos en regla, co problema da peste equina non hai forma de que o paixa da alfándega se abrande e nos deixe pasar. E como non temos con quen deixar os cabalos, non nos queda máis remedio que dar volta. En Salvaterra, pola beira do Miño, o máis preto que podemos do río, buscando camiños pouco frecuentados, saímos o galope cara a Tui, onde nos gustaría coñecer o taller no que traballa o escultor Juan Oliveira. Oliveira ven sendo unha especie de patriarca ou druida afincado nesta parte de Galicia que naceu coa vocación do amor polos cabalos. Oliveira foi xinete de competición, logo criador de cabalos de carreiras aquí mesmo en Tui, e máis tarde deu en facer esculturas persoais que levan o selo da súa arte. Son os cabalos de bronce que atopamos nas augas do Miño. Co amor desmedido que teño polos cabalos, sempre estou temblando. Porque poden me vir as mofetadas de Portugal e de España. Estou no medio. Polo momento aquí estamos aisladiños e os meus cabaliños se conservan ben. Pero teño moito medo. Tes moito medo, non? Isto é Pazos de Reis. Aquí a 100 metros, aínda hai 50 anos, estaban as bases do castelo do rei Vitiza. Por iso se chama Pazos de Reis. E aquí, concretamente, nesta quinta onde eu traballo, onde penso morrer, están superpostas moitas culturas, porque aquí encontrei moedas romanas, moedas do século VIII, puntas de flecha prehistóricas. Chegache. Onde tes o gado? Témolo aí. É que hai aí cuadras preparadas. Sí. Pois eso está ben, eso está ben. Mira, estamos aquí, estábame explicando justamente o chollo este, que eu estou admirado. Contame que carallo é isto que tes aquí. Isto é que eu a cera Hostia. a modelo con as miñas mans solamente están no plantexamento e logo o resto o fago con ferros quentes. Sí. E claro, hai ferros de todas as formas, de todos os tamaños e de todas as tal, para ir collendo toda a obra. Ten sempre unha gestación, ás veces sin dibuixar nada, pero soño con aquilo e vou mellorando a cousa, e nun instante cualquier o parto auténtico é cando a gestación está absolutamente rematada, e póñome a él e sale aquilo que eu xa teño definido. Mira, Juan, o que me está chamando a atención é esa escultura que tes aí. Iso que carallo é? Isto foi, teño que volver a faer. Isto era o coito frustrado que pode existir nunha figura mitolóxica, como é o centauro, con unha muller,
que claro, pois, non poden rematar. É unha muller espida e un centauro, pero iso é imposible. Era unha mullerciña, non ves, que o centauro ten toda a pasión por ela, pero claro, é imposible rematar. Ti sabes que sempre que fajo unha obra monumental, nos collóns dos cabalos das miñas obras monumental, firman todos os amigos que pasan polo meu taller. Esa firma queda logo indeleble no bronce. Imaginas dentro de 2000 anos, se a miña obra chega a ter un interés, o estudioso que veña a estudiar as firmas nos collóns, como se vai a barallar o tipo? Vai ter moita cábala, decías. Estamos a punto de cumprir 20 xornadas de viaxe e seguindo o Sil e o Miño chegamos ao mar pola bocarribeira da Guarda, o grande esteiro onde se abrazan Galicia e Portugal, os pés do majestuoso monte do Tegra. Pero a viaxe ten que seguir adiante e como o mar chama por nós, deixámonos tentar e sen pensalo dúas veces, facémonos mariñeiros.